Coa activación por parte da Xunta do nivel 2 de emerxencia, o Goberno Central puxo a disposición da Administración galega todos os seus medios para facerlle fronte á chegada dos pellets, pero o Executivo de Alfonso Rueda négase a concretar que precisa. Di que ten que ser o Goberno Central o que ten que saber que lle fai falta a Galicia para loitar contra a marea de bolas de plástico. Bueno, pois son os medios que neste caso pois os que teña pois o Goberno Central, eses medios marítimos que lle estamos pedindo para mobilizar os que sexan necesarios, os que teña ele a súa disposición, evidentemente. Pero nos dicimos que poña a disposición todos os medios que teña, claro, os medios marítimos que poña a súa disposición. Esta mañá tivo lugar a reunión de seguimento do Plan Camgal. A Xunta insiste en que a súa resposta non chega tarde e que non se tardou tanto en decretar o nivel 2 de emerxencia. Insisten en que ten que ser o Goberno Central o que debe retirar os pellets no mar antes de que cheguen á terra. Os traballos preocupan en todos os lados. Pero está claro que se os sacos con eses plásticos se atopan en mar, pois non chegarían á terra, eso é obvio. Esta mañá o conselleiro do Mar visitaba tamén a lonxa de Portonovo acompañado dos patróns maiores desta localidade e de Sanxenxo. Din que o alarmismo co que se está tratando o asunto pode danar o sector. Claro que é moi importante, pero o que usted falaba, hai que darlle moito máis importancia. Outros que durante o ano van chegando plásticos, cabos, redes que levan miles deses plásticos, desas bolitas que ahora mesmo lle estamos dando unha importancia. O conselleiro do Mar volveu restar de importancia á posible toxicidade dos pellets. Logo de dicir que non eran tóxicos, varios informes, incluído un da Xunta, advirten de que conteñen elementos nocivos. Teríamos que preguntarnos pola toxicidade de outro, de todo canto hai, das rodas, de plásticos de botellas, de plásticos de restos e residuos que estamos vendo continuamente. E sobre a posible inxesta dos pellets por parte dos peixes, eu non sei se pola parte de algún cidadano come todos os aparatos digestivos dos pescados, eu non sei, eu intento apartar o aparato digestivo. Pola súa banda, dende o Concello de Sanxenxo teñen constancia da chegada de pellets a varios areais. Temos xente en Silgar, xa tuvemos onte tamén, pero bueno, é unha cantidad moi pequena. Tamén apareceron algunhas en Areas e Canelas, tamén moi pouca cantidad en Montón. Non temos que sepamos en ninguna playa máis. O operativo está encabezado por persoal municipal e creouse tamén unha lista de voluntariado para que participe na limpeza. Ás tarefas sumouse tamén un dron para tentar detectar a chegada de algún saco de pellets sen abrir.